O Carballiño porá nota final a este entroido de 2023, o primeiro completo despois da pandemia, celebrando este vindeiro domingo a 28ª edición da Festa da Cachucha. Son 21 os restaurantes que aínda aceptan reservas, aínda que participan moitos outros, que están xa co cupo cheo. A parte dos 21 restaurantes, tamén hai outros que non se anotaron, que xa de por sí xa teñen as reservas de outros anos. Verdadeiramente, pois eu creo que vamos a batir outro récord, non? Unha vez volta á normalidade que tanto desexábamos, pois eu creo que esta festa de Cachucha é un remate prácticamente a todas as festas tradicionais do carnaval da provincia. A festa comezará ás 12 da mañá cun pasarrúas de folións e charangas pola rúa Curros Enríquez. Dende as 2 da tarde terá lugar o xantar popular, que contará ca animación musical. Pola tarde, dende as 5:30, teremos de novo desfile, que congregará a máis de un milleiro de persoas, cas comparsas da comarca, as de Amoeiro, os Solfamidas, os da Caña, o Son da Pedrameiga, Folión Arrieiros de Petín, Folión de Fradelo e Folión de Tameiro. Rematará a festa ca orquestra Gran Parada na Praza Maior. Vamos a ter 2 desfiles impresionantes, 2 desfiles que o da mañá non ten, é máis curto, pero o da tarde, pois bueno, calculamos que preto ou máis de 1000 persoas pois desfilen pola rúa do Carballiño. O do martes pasado foi un desfile un poquinho máis corto, pero que estuvo tamén moi ben, pero que este domingo, pois verdadeiramente, debido tamén a eso, si que hai que reconocerlo, que con o resto, pois carnaval, os desfiles e todo eso, pois xa non o hai, e bueno, pois veñen moitas comparsas, folios, de todas partes de Galicia. Entonces eso vai facer que Carballiño, pois unha vez máis, a referente da Festa da Cachucha, con carácter que queremos xa empezar de cheo, para que declaren como de carácter interés turístico galego, pois este aí, que o merece.